o que se fala aquí, que é? Dicir, que idioma é? Non sei, o chapurra, o galego. É galego, non falamos galego. É galego. Galego, sabes a forma que falamos, non é galego, galego, galego. Bueno, o galego tamén en cada sitio falas unha maneira distinta. En banda hai outros sitios, sabes, fala castellano. Onde empeza a falarse xa un pouco distinto? É para... Sí. É sí. Para Cibeiros, é para xa empezan a falar castellano, verdad? É sí. Da Teixeira. No, aí... Por exemplo, sí, na Teixeira xa hai algún de castellano. Ajá. Que ainda no noso ayuntamiento. E ainda Ermixende, sí, o ayuntamiento de Ermixende. Pois xa está, máis ben, hasta Arqueixo. Porque para o Rebe ainda falan galego, Cibeiro, galego... Sí, está Arqueixo. Uh-huh. Despois xa castellano. E dentro dos que falan galego aquí nesta zona, nota diferencias dun pobo para outro? Si, sí, hai. A Tibeiro para ese pobo, no seu caso, o deixo de Vicente. Ajá. Chaos e Lubián sí que asemellan case a nos. Máis parecido con isto. E con outros pobos xa da provincia de Ourense? De... Despois xa está Porto xa, que tamén é de Zamora, xa é outra fala. Xa ten outra forma de falar, xa é outro fin. As vacas, as ovellas, falan así de outra maneira. Moi ben, e dentro de Castromil, as persoas máis novas e as persoas máis vellas falan diferente ou falan máis ou menos igual? Non, máis ou menos. Non se nota, non. Pregunto porque, polo que me contou o seu fillo, aquí... Bueno, ahora xa están nenos pequenos que van ao colegio a Galicia, porque van a ver, xa, algunhas palabras xa as que non vien. Ah, pois pues, era o que quería preguntar. Xa, pois é para Galicia xa. Entón, ese galego da escola, ese galego da televisión, xa é distinto, non? Claro. E enténdese ben o galego da televisión? Nos entendemos perfectamente, sí. Sí. Sí, porque hai palabras con mellor... Pero xa cai delas. Claro, xa Porto, sí, tal. Sí, sí. Cando van a Portugal, enténdense ben con eles? Sí, portugueses, sí. Nos falamos, non ten males. E normalmente fala así ou fala portugués? Como? Eu falo portugués, algo que é. É dicir, vale, adapta un pouquinho para entenderse con eles. E eles, cando veñen para aquí? Eles tamén lle gusta falar. Tamén lle gusta falar o castellano. Alô, galego, castellano. O castellano, castellano, sí. Mas parto que parto un mito se mito caixa, tá ben. Por exemplo, aquí os de Moimenta falan máis parecido a este galego que, por exemplo, os de Viñais ou os de Braganza. Eu penso que por esta zona ven ainda regulando. Mas o... E isto que se fala aquí en Moimenta, por exemplo, é parecido co galego que se fala aquí? En Castromil? Non. Eu teño as dúas partes. Xa notase unha diferencia? Sí, nota. E con respecto a outros lados de Galicia, sabe que en Galicia tamén o galego falase de diferentes maneiras en cada sitio. Hai algunha zona ou algún así dialecto que lle coste máis entender? De Galicia? Sí. Como hai palabras ao mesmo non se entende. Non xa lo significaba. Pero en xeral que se entende mellor, un galego ou un portugués? Bueno, o galego ben, o portugués. O portugués nos tamén ben porque nos claro. Entre entendes? Vale. Pero mellor non dá así o galego. Moi ben. No seu día a día, como fala? Como está falando xe con... Sí, igual. Ca familia, cos mellores, cos fillos... Sí, claro. E en algunha ocasión cambia para falar, bueno, cambia para falar portugués cando vai alá, sí, e para falar castellano tamén, por exemplo. Tamén, xa hai persoas que non entenden o galego. Claro, porque aquí estamos perto xa de zona de... Sí, cando vamos ao médico a Zamora, temos que falar castellano. Claro. Porque non xa, en médico temos que falar Zamora. Bueno, tamén temos en Berín, pero normalmente temos historias de Zamora, e normalmente non vamos para Zamora. Moi ben.